Grazas, señoría. Señor Feijóo, estamos nun momento excepcional no que está en xogo o futuro de Galiza e unha parte dese futuro vai escribirse cos únicos fondos que nestos momentos hai para a reconstrucción, que é ese fondo extraordinario Next Generation. Podería usar a miña intervención para criticar a súa falta de liderado e estrategia neste asunto, pero non o vou facer. Non o vou facer porque penso que aínda estamos a tempo de evitar que Galiza quede discriminada. Aínda podemos poñer en marcha unha estrategia de país para evitar que perdamos tamén este tren. Se permitimos que se impoña a centralización dos fondos, Galiza perderá. Ganará Madrid, ganará o eixo mediterráneo, ganarán algunhas grandes cidades, pero Galiza perderá. E a pregunta é moi simple. Imos permitilo? Creo que quede moi clara cal é a resposta do BNG. Parécenos un marco inaceptable e hai que romper con ese círculo vicioso da discriminación e do centralismo. E para iso, o que lle propoño é unha frente común neste Parlamento para conseguir a xestión directa dos fondos de reactivación. Noutras palabras, a descentralización dese fondo e decidir desde aquí, con transparencia, con participación e con acordo, como investir a parte que nos corresponde para sentar as bases da Galiza do futuro. Se Europa considera eficaz unha distribución territorial desos fondos e lle adxudica ao Estado 140.000 millóns de euros, ese mesmo criterio debe de aplicarse dentro do Estado. Insisto, sumemos forzas para que Galiza reciba a parte que nos corresponde desos fondos de reconstrucción. Sinceramente, non o imos conseguir, señor Feijóo, se o Goberno galego se dedica a ser unha xestoría dos intereses das multinacionais que cotizan no IBEX 35. Por contra, o que necesitamos é que se definan os proxectos estratégicos da Galiza do século XXI. E desde o BNG propoñemos 5 eixos de actuación. Primeiro, hai que potenciar os sectores productivos tradicionais, reorientados á transformación e a crear valor engadido. Segundo, necesitamos potenciar un sector industrial forte que inclúa unha transición enerxética xusta. Terceiro, hai que sentar as bases dunha economía verde baseada na ciencia, na investigación e na I+D+I. Cuarto, hai que modernizar e digitalizar a pequena e mediana empresa. Hai que investir na mediana empresa do noso país, nos autónomos, que son unha parte esencial do emprego. E, por último, hai que defender unha Galiza con benestar social. E, para iso, sanidade pública, educación pública, un novo modelo de coidados e a defensa da igualdade de xénero, dunha igualdade real para as mulleres. Señor Feijóo, Espero que por unha vez escoite con ánimo de construir, porque Galiza non pode perder tamén o tren desos fondos de reactivación económica e social, porque se os perdemos, eso será darlle un portazo a Galiza do futuro. Gracias, señora Pontón. Señor Feijóo, creo que non entendeu vostede nada e, desde logo, este país necesita algo máis que politiqueo de pouca monta e que empecemos a poñer sobre a mesa o que nos estamos xogando no futuro. De verdade que é casi unha broma de mal gusto que vostede veña aquí a falar de débeda, cando triplicou a débeda pública deste país sin mellorar a sanidade nin a educación. Por certo, señor Feijóo, se o Hospital de Vigo non é privado, como pode ser que este sendo agora vendido a outro fondo de inversión? Explíquenolo, señor Feijóo. Desde logo, tamén me parece un sarcasmo que vostede veña aquí a criticar o BNG por defender os intereses deste país en todas as institucións e tamén no Congreso dos Deputados. Porque, miren, sí, a discriminación de Galiza no Estado non nace co goberno de Sánchez, é que é consustancial aos partidos estatais que din unha cousa aquí e o contrario en Madrid. E o BNG vai defender sempre os intereses deste país. Nós, desde logo, non vamos a calar cando se trata de defender Galiza. Non vamos a facer o que facía vostede cando estaba Rajoy, que nos mentía e engañaba e o único que tiñamos no presidente da Xunta era un sibuana continuo. Pero, mire, hai moito en xogo para o futuro deste país. E supoño que vostede non dirá nesta Cámara
que un gran acordo de país se ten que reducir a menos do 1% do investimento que ten a Xunta de Galiza para o ano que ven. Eso non é un gran acordo de país, eso é unha tomadura de pelo. Eso é non creer en que nos estamos xogando o futuro e que, desde logo, este país necesita moito máis. Miren, a Comisión de Reactivación ten un papel, pero é que agora mesmo estáse definindo como vai a ser o modelo de xestión desos fondos extraordinarios e o que vemos a vostede é de brazos cruzados. E neste momento hai unha liña na que ten que decidir vostede de que lado está. Si vai a seguir defendendo unha visión centralizada do fondo ou si se vai poñer sobre a mesa a defensa dos intereses de Galiza. E para iso hai que reclamar, primeiro, a territorialización dese fondo. A Unión Europea reparte o fondo entre os Estados. Por que non se distribúe ese fondo entre as comunidades autónomas? Segundo, unha xestión directa dese fondo e que se faga con transparencia. Porque, mire, vostede di que ten un plan que é magnífico, pero é que non o coñece ninguén, porque non envía documentación a este Parlamento. É un expediente X, señor Feijóo. E cando nos estamos xogando o futuro deste país, porque, insisto, o fondo Next Generation son, de momento, os únicos fondos extraordinarios para a reactivación económica. E estamos vendo que Galiza está demolida e que ten unhas debilidades brutais desde o punto de vista económico. Algúnha responsabilidade terá o seu goberno. Pode vir aquí, e remato, señor presidente, a decirnos que coa súa propaganda se solucionan os problemas deste país. Pero é que isto non vale, porque o que nos vai a provocar a soberbia coa que está actuando e como desprecia a man tendida que lle damos desde o BNG, por desgracia, o que nos pode a conducir é a que Galiza perda tamén ese tren. E iso significa darlle un portazo ao futuro da xente deste país. É unha irresponsabilidade, señor Feijóo.